Simplemente, sí, valorar o xesto desta proposta por parte da alcaldesa. Non estamos de acordo no fondo desta reclamación. Número 7 é o plan de gestión 94 da Diputación. Da provincia número 45 do 1.8 que publicaronse as bases reguladoras do plan de gestión 94 dunha Diputación para todos os concellos de finalidade e as todos os concellos da provincia para garantir a adecuada prestación dos servicios públicos municipais esenciais no financiamento dos servicios. Podría levar o turno, pero eu creo que non se enteran. Sí, se oye. Moito non. Sí, se oye. Boletín oficial da provincia, número 45 de 1/8/2012, así mellor. Millor, sí. Publicaronse as bases reguladoras do plan de TC 94 dunha Diputación para todos os concellos cuya finalidade é axudar os concellos da provincia para garantir a adecuada prestación dos servicios públicos municipais esenciais mediante o financiamento dos investimentos e dos gastos municipais que a seguir se detallan. A. Obras e suministración. B. Honorario de redacción a proxectos de obra. C. Achegas municipais e outros plans, programas e convenios. D. Financiamento do gasto corrente do Concello na unidade de 2012. Así mesmo, con data de 1 de agosto de 2012, número 6.718 do Registro Xeral de Entrada, recibiuse unha circular da Diputación Provincial da Coruña sobre a comunicación da aprobación das bases reguladoras do plan de TC 94, unha deputación para todos os concellos, na que se establece que o Concello ten asignado unha cantidad de 195.363,26 euros que poderá destinar ao financiamento das actuacións asignadas anteriormente. A documentación que deberá remitir o Concello, a entidade provincial se desexa participar no plan de SC de conformidade co disposto nas bases reguladoras do mesmo e a seguinte: certificación do acordo plenario municipal segundo o modelo remitido pola Deputación no que se acepten expresamente estas bases e se aprobe a solicitud para realizar dos exemplares e de cada un dos proxectos técnicos das obras, informe técnico para con un dos proxectos presentados, informe da intervención de revisión de gastos correntes para o exercicio 2012. A data límite de presentación da citada documentación é o 30 de setembro de 2012. En consecuencia, procedeuse a solicitar a elaboración do proxecto correspondiente a requerir do arquitecto municipal a emisión dun informe sobre o mesmo por fin de propoñer ao Pleno, tras o exame do citado expediente, adopta o seguinte acordo. Primeiro, participar no plan TC 94 dunha Diputación para todos os concellos da Diputación Provincial da Coruña cuyas bases se coñecen e se aceptan a súa totalidade, solicitar a aplicación da subvención asignada a seguinte finalidade: obras de suministración, denominación, reforma do alumbrado público existente por ampliación da carretera Munizo da Timbraconto, orzamento total 44.238,92 euros. E a achega provincial é a mesma. Aproba o proxecto técnico que se relaciona na prova anterior redactado polos enxeñeiros técnicos industriais don José Manuel Carnoso Mosquera, colexiado número C933 e don Mario García San Juan, colexiado número C1116. Ben, horario de redacción de proxectos das obras non se incluen. C. Achegas municipais a outros plans programas ou convenios tampouco se establecen. D. Financiamento do gasto correspondente ao Concello anualidade 2012 Concello 79.013,36 euros cantidad asignada neste plan que se aplica al financiamento dos gastos correntes 2012, 105.124,34 euros, achega do POS 2012 de gasto corrente 114.662,20, outras achegas non se establecen. En resumo, su total de obras de suministración 44.238,92, Concello 0, outras achegas 0, o presupuesto total o mesmo. Su total de honorarios de redacción de proxectos 0, su total de achegas de outros plans, programas e convenios tamén é 0, su total de gastos correntes, Deputación 151.124,34, Concello 79.013,46 euros, outras achegas 114.662,20, presuposto total 344.800 euros, e o total 195.363,26 da Deputación, Concello 79.013,46, outras achegas 114.662,20, o presuposto total 389.038,92 euros. Segundo, declarar que o Concello conta cos terreos, autorizacións e concesións necesarios para a execución da obra. Terceiro, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento do investimento do gasto corrente para o que se solicita a Achegas Provincial no caso de que existan outras axudas ou subvencións correntes de outras administracións para a súa execución achegarase o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Cuarto, autorizarse a Deputación a obter as certificacións da Agencia Estatal de Administración Tributaria de Seguridade e Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está a corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social.
esta proposta por unha simple razón. Isto presentouse a valoración dos distintos grupos o 20 de setembro. O prazo remata o 30 de setembro, que é o domingo, o sea, queda mañán, escasamente, para presentarlo. Vamos a ver, eu creo que se debería de acabar con esta costumbre de facer as cousas a última hora, digo sinceramente. Por qué? Porque 44.000 euros para o tema da reforma de alumeado público en Tatín Moruxo, 112.000 para gasto corrente. Eu creo que esa estrada, supoño, quero pensar que xa tiña un proxecto de alumeado, non tería, a parte da propia construcción, ampliación, etc., estaría contemplado o alumeado. E quero pensar que os 112.000 euros se poderían investir ao mellor en outras cousas, en outras necesidades, que o saneamento, non sei. Creo que con tempo suficiente se podería elaborar un plan máis acaído. É unha cantidad de cartos considerable, creo que 112.000 euros en gasto corrente, parteme sin justificar ese gasto corrente, sin explicarnos as partidas nas que se vai empregar, creo que non é o correcto. Votos a favor. Votos en contra. O punto número 8. Moción presentada polo Grupo Municipal de Vecinos de Bergondo, concelleiros non escritos en relación ao cobro do IBI. ¿Cómo queréis que pague? ¿Leo la moción? Sí. Preferimos que lea vostede. Como va a presentar su cosa, que no le era suficiente, o sea. Dona, mira que caso, Moción que presentan os grupos vecinos de Bergondo da Asamblea de Bergondo para a súa inclusión na orde do día do próximo pleno 27 de setembro para o seu debate e aprobación, solicitando que se sigue o IBI os inmuebles registrados a nome de confesión religiosa cuyo destino non estea vinculado ao culto. Por estes motivos, a fiscalidade debe ser o maior instrumento de redistribución económica e social dos poderes públicos e o xeito máis directo para que estes podan exercer a solidaridade contribuindo á cohesión social e á prestación de servicios públicos aos seus vecinos. A regla básica dun sistema fiscal xusto é que todos os cidadáns e institucións deben contribuir ao sostenento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica. Necesitamos un sistema fiscal máis progresivo e redistributivo e que xere os recursos abondo para prestar e soster os servicios públicos fundamentais que demandan os cidadáns, especialmente na actual situación de crise económica que está a afectar ao noso país e que cada vez sobre o maior número de cidadáns. As institucións políticas deben de contar con maiores recursos para poder atender aos que peor están ou están pasando. Os concellos como a administración máis próxima aos cidadáns e que mellor coñece a realidade dos seus vecinos son os que están en mellores condicións de facer este traballo indispensable para o mantemento da cohesión social. No actual escenario de crise económica na que a baixada de ingresos o control do déficit de débedas contraídas polos concellos fan indispensable a revisión urgente da fiscalidade municipal e para que a elevación da presión fiscal non redunde de forma desigual nos vecinos e entidades sobre outros, faz imprescindible restringir ao máximo a aplicación de exencións de bonificación. O recente Real Decreto 20 de 30 de diciembre de 2011 de medidas urgentes en materia presupuestaria, tributaria e financiera para a protección do déficit público se insta ás corporacións locais a unha suba do IBI entre o 4 e o 10%, obligando así a incrementar a presión fiscal sobre os cidadáns e institutos. As confesións religiosas están exentas de tributar por o imposto de bens inmobles a raíz dos acordos vicentes no Reino de España coa Santa Sede de 1979. As confesións protestantes e musulmán tamén están a través dos respectivos acordos de cooperación de 1992. Estes beneficios fiscais están a súa vez recollidos na vigente Lei de Facendas Locais, Lei 785, artigo 258, el Real Decreto Legislativo 2/2004, artigo 662.c. Así, gozan de exencións totais ou permanentes, templos e lugares de culto, dependencias ou edificios anexos destinados a actividade pastoral ou asistencia religiosa, locales destinados a oficinas, casas e conventos de ordes e congregacións religiosas. Esta exención legal debe ser revisada só está referida ás finalidades vinculadas ao culto. No obstante, nas décadas precedentes realizouse unha aplicación extensiva desta exención, de forma que alcanzou a
para bens inmuebles non estipulados pola lei vigente, pisos para de garaxe en lonxas non vinculados ao culto. Este beneficio fiscal estendeuse mesmo a exención de pagamento de tasas municipais establecidas polos concellos. Ante esta realidade, o Grupo de Veciños de Bergondo, do Benega, do Concellos non adscritos, considera que non é admisible que fronte o esforzo solidario exigido a todos os cidadáns haxa confesións religiosas que siguen gozando de beneficios especiais por todo iso, presenta para a súa aprobación por Pleno Municipal os seguintes acordos: realizar un censo municipal dos inmuebles rústicos e urbanos que están registrados a nome de confesións religiosas co obxecto de proceder a actualización posterior do padrón de bens inmuebles para poder así xirar o IBI a todos aqueles bens inmuebles cuyo destino non estea vinculado ao culto. Segundo, dar traslado ao Congreso dos Diputados e ao Goberno de España este acordo. Ninguno. Votos a favor da moción? Votos en contra? Punto número 9, dar conta do informe trimestral sobre o cumprimento de prazos previstos na Lei Concertada 2010. E pasamos ao punto número 10, asuntos urxentes. Un grupo tamén urxente que plantexar. Pasamos ao punto número 11, decretos a resolucións da alcaldía. 506 ao 677. Punto número 12, rogos e preguntas. Sí, o Partido Popular retira os rogos e preguntas deste pleno para presentarlos mañá por registro. Muchas gracias. En cuanto a rogos, o número 1, sería necesario acabar con un vertido de augas fecais que, segundo nos informan, se ven producido desde hai bastante tempo nun camiño situado detrás da antigua nave de Titán. Perdón? Sí, que tomamos nota. As beiras rúas de Ouces, entre o Casal e Mesoiro, realizando unha limpeza debido á maleza que asindaba. Sí, supoño que se refire vostede a estrada da Diputación, xa comezou co seu programa no Servicio de Conservación de vías provinciais, xa comentaron a semana pasada na zona de Polo cal se prevé que... perfecto. Solicítase a reparación e a reposición do tellado do lavadoiro do Casal de Santa Marta, que recentemente foi obxecto de limpeza por parte dos veciños e veciñas. Igualmente tomamos nota de outros lavadeiros. Solicítase a reparación do firme do camiño de acceso principal ao núcleo de Babío, Santa Marta, por encontrarse en moi mal estado desde hai tempo. Teño, se me permite, teño outros dous rogos que me surgiron así. Coméntanos que as luces do túnel de San Paio que non funcionan, está sen iluminación, pode ser algo perigoso incluso. E por outra parte, tamén nos comentan que en Carrio, en concreto na cruce da Cruz do Sar, que levan sen alumeado público dentro do luns. En canto ás preguntas, queríamos saber se existe ou hai alguna novidade en relación co desexable presión para o plan xeral. Se está traballando no borrador de licitación próximamente o traeremos para que se abra toda a comisión informativa. E a última pregunta. A xulgar polas informacións publicadas en prensa durante esta semana, gustaríanos que o equipo de goberno nos aclarase cal é a situación do pacto de goberno entre PSOE e veciños de Bergondo e se ese pacto corre perigo de ruptura
tal e como cabe deducir das informacións adecuadas. Non creo que este sexa o sitio para falar de noticias que salen en prensa, desde logo, pois non simplemente a noticia non se trata de aclarar se hai fundamento na noticia, creo que